Hoxe estamos facendo unha visita tanto a Pontenova como a Meira e estamos comprobando como paulatinamente a Xunta de Galicia está reducindo os servicios da sanidade no ámbito rural. Estamos vendo aquí, concretamente na Pontenova, como hai unha praza de médico que non se vai cubrir, que se dice que xa a ratio é suficiente, pero vemos como a dispersión da poboación, como o avellentamento da poboación require duns cuidados médicos que non se están dispensando adecuadamente porque hai unha xubilación que non se cobre. Existe tamén unha plaza de celador que debería de cubrirse e non se está facendo, e iso ocasiona que moita xente maior teña que vir aquí a pedir cita a facer determinadas xestións que podría facer de outra maneira se esa plaza estuvese coberta. No PAC de Meira, que sabemos que é o que funciona de forma continuada para toda esta comarca, existen problemas similares, é necesario un segundo equipo médico completo para poder atender a toda a poboación e, en segundo lugar, é necesario tamén cubrir unha plaza de enfermeiro ou enfermeira que neste momento está vacante. Nós pensamos que non se lle pode vivir a xente que viva no rural cando despois non se dispensan servicios básicos para a cidadanía, como é o dereito a unha atención sanitaria próxima. Sabemos que en sanidade o tempo de resposta ás urxencias é vital para salvar vidas e para mellorar a saúde da xente, e neste momento non se está facendo. Esta situación non é exclusiva na montaña de Lugo, é algo que se está producindo en toda Galicia, que se está agudizando no verán, co peche de camas nos hospitais, co peche de servicios de pediatría en localidades como no Porriño, como en Trives, e iso está ocasionando tamén unha pérdida de calidade de vida en toda a poboación de Galicia. E nos preguntámonos que é o que fai o goberno de Núñez Feijóo para evitar esta situación. Absolutamente nada. Por iso hoxe queremos denunciar esta situación, anunciar que non nos rendimos e, por suposto, que levaremos ao Parlamento estas deficiencias e que non paremos hasta que se consiga a reposición de todo o servicio, porque a cidadanía que vive na montaña de Lugo, igual que a que vive no resto de Galicia, teñen dereito a unha asistencia sanitaria integral cerca do seu domicilio.